Pois no salto do que é o humor para o primeiro lectorado, crianzas de 4 ou 5 ata 6 anos, claro, o meu cambio foi directamente ao público adolescente, non? Aí, bueno, pois, o complicado, non? Que é tocar según que temas e eu, despois de 22 segundos, empecé un proxecto literario que ten que ver ca memoria histórica, ca recuperación da memoria histórica para o público xuvenil, que empezou con Memoria do Silencio, falando das irmás Touza, da Segunda Guerra Mundial e que continuou coa Ladroa da Biblioteca de Meirás. Entón, claro, a min tiña un pouco o reto, non, de tocar temas de memoria histórica, pero sen perder a oportunidade de cando en vez que puidésemos soltar unha gargallada ou de xogar un pouco con ese sentido de humor, non? Entón, eu gustábame desprenderme do humor nas historias, malia tratar temas pois tan complexos, non? Entón, por exemplo, Memoria do Silencio, fíxeno así con un pouco de timidez, hai un garda civil que bueno, pois que é un paspán dentro dos personaxes, hai como 3 personaxes importantes, que son Lola, que é unha das irmás Touza, a que salva os xudeus que fuxen do nazismo, está Frieda, que é a muller que ven fuxindo desde Holanda e que quere atravesar a fronteira, e Gunther, que é un nazi, non? Entón, digamos, en cada un dos personaxes teño que meter na súa pel e narrar desde a súa voz, non? Pero hai algúns personaxes secundarios que aproveitei, non? Precisamente para iso. E unha das cousas, claro, na investigación do contexto da época, pois, bueno, había un pouco da Segunda Guerra Mundial en Galicia, supostamente tan neutral que foi España, non? Pois aí algunhas cousas que li que tiña que ver coas broncas que tiña a Garda Civil coa Gestapo. Claro, porque a Gestapo viña a España para facer as súas cousas, que supostamente non tiña que facer nada, pero, bueno, entón, como se burlaba, non? Decir, bueno, estes paspáns, non? Estes paspáns dos garda civis, eles eran un exército superior, non? Entón, aí, digamos que xoguei un pouco con un personaxe bastante caricaturizado dun garda civil, o que lle pasan diante dos fociños, pois, as 3 irmás Touza, non? Entón, digamos que intentei crear tímidamente, porque me dá un pouco de rollo, non? Pero ese recurso do humor dun personaxe un tanto estrambótico e como moi limitado, non? Entón, digamos que aproveitei ese personaxe un pouco para burlar, para utilizalo como motivo de chanza. Non é dos personaxes do libro, digamos que un personaxe secundario. E, bueno, aí de alguna maneira, pois, intentei ridiculizar certas actitudes que había, que creo que son tamén, non sei se son motivo de risa ou de pranto, non? Da situación da Garda Civil neses tempos, ou, por exemplo, hai cousas que hoxe nos dan risa, pero nese momento non daba, non? Entón, eu saquei fragmentos reais de panfletos que se utilizaban na sección femenina de cousas que tiñan que facer as mulleres. Porque, claro, nos lemos eso con a nosa ollada do século XXI e parecenos surrealista e cómico que se dixesen según que cousa, non? Das mulleres. Cando llegue tu hombre a casa, él viene moi cansado, tú simplemente quítale las zapatillas e alávalo e non sei que, porque él es un ser superior e tu única obligación es que él se sienta cómodo, que él se sienta feliz, non? Non, claro, hai cousas que tal, a propia maneira de que estaban contadas, é que hoxe dan risa. Pero, claro, dan risa, pero que non dá risa, non é para rirse. O machismo é máis sutil, no sentido. Claro, o machismo segue, pero con técnicas bastante máis civilinas. Pero, bueno, o feito de poñerlle a rapazada testemunhos e documentos da época e actitudes da propia Garda Civil desa época que eran realmente obscenas, non? Entón, eu xoguei un pouco a burlarme deso, a burlarme desas actitudes e que de alguma maneira fosen como momentos de broma. Que fixen tímidamente en Memoria do Silencio, pero que, bueno, pois na biblioteca do Pazo de Meirás xa me deu menos pudor e ali realmente xa me encendín con, digamos que, esa ridiculización, non?
que fixera, pois iso, máis timidamente nun personaxe, pois aquí xa o fixen moito máis evidente, non? Entón, aquí foi a través dunha muller que se chamaba señora Cajide, pois que era unha muller franquista que ela arelaba ter poder e bueno, ese home era un paspán para ela e o seu fillo saíra de maricón, entón ela era como, bueno, dicindo, a miña vida non pode ser máis desgraciada a súa muller e os homes que teño ao meu carón son uns pusilánimes, non? Entón, ela, digamos que buscaba arrimarse o poder e estaba todo o día pegado a muller de Franco para intentar, bueno, entón, digamos que así como traballei, son 6 personaxes, eu traballei todos os personaxes desde unha perspectiva moi humana, sin embargo, ese personaxe deixeino máis caricaturizado e, de alguma maneira, máis despersonalizado porque, bueno, de alguma maneira, pois, esas mulleres tamén responden a un conflito e a unha época, non? Pois mulleres que, bueno, pois que estaban nunha parte, pero que no fondo ela querería ser outra cousa, querería ser home e ter parte activa, non? Entón, digamos, aí xoguei un pouco, pois, a un, bueno, pois, a exagerar e a ridiculizar un pouco certas actitudes. Non tanto por esa muller, que esa muller tamén era vítima dun sistema, pero si aí xoguei. E foi un pouco máis alá e burlándome un pouco, facendo chanza de certas actitudes da muller de Franco e do propio Franco, non? Entón, aí, digamos que tentei facer parodia duns personaxes públicos coñecidos e recoñecidos, pero aí, digamos que hai momentos moi duros, non? E que é unha época moi dura, moi triste, onde todos os personaxes desta historia non tiñan a liberdade, nin eran quen querían ser, non? Entón, digamos que tiña que loitar contra un destino imposto. E a pesar diso, a pesar do abuso, a pesar da violencia, a pesar das sacas, dos asesinatos, da represión, eu quixen manter ese momento, non? De tentar, polo menos, desafogar a tensión con momentos nos que o pouco que lles quedaba a certas persoas era, polo menos, poder rirse das persoas que as estaban, bueno, pois que as estaban sometendo, non? E, bueno, pois desde a nosa perspectiva hai cousas absolutamente, para min, cando lles poño os rapaces un nodo, é que vexan de risa, porque a propia, claro, a propia retórica dos discursos é que é surrealista, non? Entón, digamos que aí o sentido do humor parte dun punto de tristeza tamén, non? Porque no fondo, claro, nos leemos e unhas cousas que nos parecen moi absurdas, pero que aconteceron, non? Entón, aí é xogar cun sentido de humor que ás veces é un pouco cruel, non? Esa crueldade, pero que xa para un público máis formado e decir, bueno, pois, é que a vida é cruel, non? E estas cousas aconteceron. E pasaban iso. Entón, a pesar de todo, creo que o recurso da resiliencia é ser capaz aínda de poder rir. De poder rir, polo menos, burlándote, non? E é o que falábamos antes de Castelao. Pois ese sentido de bueno, de entre tristeza bueno, e humor, non? Sí, entón, pois que queda un pouso un pouco agridoce, non? Pero que creo que é moi galego, aínda así, manter o sentido do humor aínda nas situacións máis duras, ser quen de ter unha pulla e de poder rirnos, non? Que vai moito tamén ca nosa identidade. E para mí foi un reto absoluto poder tratar esa temática e poder tocar a represión franquista, no que haxe momentos realmente moi graciosos, creo eu. Eu, por menos, rime moito. E cando leo, a veces leo algunhas escenas que me fan moita graza, non? E moita gracia tamén precisamente porque se dan momentos moi duros. Eu creo que é necesario, non? En esas situacións, pois, sacar un pouco de peso, pois, con ese humor. Foi o mesmo que pasou cando escribí un libro que se chama Neco. Teño aquí a imaxe que conta a historia dunha violencia vicaria, bueno, dunha nena que está observando desde o xulgado, pois unha situación moi dura, que imos sabendo, ela fala co can, o Neco é o can, e é o depositario das súas tristezas, non? Do seu problema, e é a única persoa, non? O único ser con que é capaz de contarlle o que lle acontece, non? E, bueno, digamos que aí é un tema moi complicado, moi duro de tratar, da violencia machista a un neno, falar de que o teu pai está batendo na túa nai.
e que a túa nai está no hospital, non? Cos sentimentos tan duros que se teñen que se dan nese momento. Entón, bueno, aí digamos que xoguei coa idea do can, que fai moitas trasnadas, e intentar paliar o duro que é o tema e a reflexión, porque realmente un texto e o que está acontecendo é durísimo. E, sin embargo, pois intentar, manter aí ese momento. E a experiencia que teño con rapaces, claro, cando que é o que máis che gusta? As trasnadas que fai o can, normal, porque o resto é moi duro, moi difícil de asumir. Non, pois pasa isto, acontece isto. Entón, eu creo que ata nos momentos máis duros ou nos relatos máis duros, ainda falando de temática social, ainda falando de violencia, ainda falando de, pois eso, de violencia machista, de violencia vicaria, pois poder ter algo que a crianza lle sirva para agarrarse, non? De a vida é dura e as cousas acontecen, pero ainda hai algo que me pode axudar a resistir, a subsistir, non? A existir. E, bueno, pois eu creo que nese sentido, o sentido de valla redundancia do humor, creo que pode ser un recurso e un mecanismo tocando calquera tema. E, bueno, polo menos eu sigo intentando, non? E apelar precisamente a esa intelixencia do noso público que é capaz de entender cando toca rir, cando toca non rir, e cando estamos rindo con alguén e non cando nos estamos a rir de alguén, non? Porque, comentaba David, unha cousa é rir e o humor e outra cousa é cando nos estamos rindo de alguén, estamos exercendo unha violencia, non? Entón, aí, nese sentido, creo que tamén está ben que a rapazada reflexione sobre que humor que nos fai rir e que non. E eu, polo menos, na parte que me toca, como creadora, como escritora, pois tentarei seguir xogando cun recurso que para a vida é fundamental, é imprescindible, non? Ter a capacidade de rir mesmo de nos mesmos e de nós mesmos. Entón, bueno, pois, neso seguimos. Moitas grazas. Gracias. Para facer o enlace para a seguinte intervención, vou falar de dúas persoas. A primeira é un tío meu, ao cual lle preguntei no seu día, porque, xa ten 98 anos, xa casi non queda xente que vivise a guerra civil, e el algo tocoulle, porque naceu no 26 ou así, pillou de neno. E eu preguntáballe claro, se estaban tristes todo o tempo, que como resistían eses anos, e el decía que non, que el tamén había momentos para a risa porque o día, ao cabo, dura 24 horas. Claro, sí. E outra persoa, que é Agustín Fernández Paz, de que vai falar, eu pregunteille que, porque el tiña un libro, foi unha presentación do libro dele, creo que non hai loita tan longa, unha pieza de Gagarin, non sei cantos dos libros, nos que falaba da represión da ditadura, dos anos finais da ditadura. E eu pregunteille, tamén lle preguntei como vivir aqueles anos, e ele falaba que viviu aqueles anos como unha estafa. Que para ele fora unha estafa porque non puido desenvolverse 100% como persoa, como se pode desenvolver unha persoa en liberdade, non? Entón, para falar de Agustín Fernández Paz, vou poner aí, porque se non teño que estar mirando o escofo, vamos tentar abrir para que se vexa eu poida. Quedamos así un pouco... Sí, vou por Carlos. Pero cambio de sitio tamén. Bueno, se non vou cambiar... Espera, vou cambiar normalmente. Boa tarde. Para darlle continuidade, porque o tempo escoa, en primeiro lugar, quero darlle as grazas a Galis por convidarme a estas sesións pois que se pretende romper a raia. Unha raia que agardo que se esnaquice e nos una, en certo modo, todas as persoas que desde diferentes ámbitos traballamos, investigamos, escriben ou ilustran ao redor da literatura infantil e juvenil. Creo que nunca houve tantas persoas ao redor desta materia. É moi importante que as sinerxias existan e teñan tamén unha traslación pública. A verdade é que para min Galix supuso un punto de referencia na miña formación e no meu achegamento á literatura infantil e juvenil, porque no seu momento, cando Blanca Roi, que era presidenta de Galix, Agustín Fernández Paz formaba parte tamén
dese pequeno comité, desa directiva. Eu tamén tive a posibilidade, naquel momento, como principiante no ámbito da investigación, de dar os meus primeiros pasos ao pé de Agustín. E a verdade é que foi toda unha honra coñecer a Agustín en persoa, porque non só foi a ponte de entrada á súa propia obra, senón que tamén a todo o conxunto do sistema literario infantil e juvenil en Galicia. E Agustín era un home moi medido nas súas palabras, pero todas elas estaban sempre tecidas cunha fina ironía. Esa ironía que tamén está latente no conxunto da súa obra. Polo tanto, o humor vai ser unha marca de identidade da propia obra de Agustín. Cando cheguei a ese encontro ao humor en Agustín, eu mesma reflexionei cales foran os meus primeiros contactos co humor e coa literatura. E fun quen de recoñecer eses primeiros contactos na miña infancia, nos primeiros anos de vida, ao pé das persoas de idade, que narraban, que cantaban, que mesmamente bailaban sempre ao pé dunha serie de composicións que todas elas latían, que todas elas facían vibrar, neste caso, a unha nena pequena, pois con esa ironía, con esa retranca, con ese xogo. E tardaría anos en encontrarme con ese verdadeiro humor na literatura, porque as miñas primeiras obras literarias realmente estaban aínda bastante encaixadas nese didactismo. E non foi ata anos despois, con textos da propia Gloria Fuertes, que xa foi aquí citada, de Roald Dahl ou de Gianni Rodari, cando realmente me encontrei cunha literatura que facía acenos a ese lector infantil a través do humor, que nos facía descubrir o mundo desde unha perspectiva moito máis lúdica, desde unha perspectiva cómica, desde unha perspectiva que realmente nos convidaba a ser críticos, pero desde unha óptica, en certo modo, amable. Entón, a través de Agustín e a través destas lecturas, foi como fun configurando esa asociación entre literatura e humor. Cando nos referimos ao humor, hai que recoñecer que se trata dunha manifestación bastante heterodoxa, no sentido de que o humor vai depender sempre dos contextos sociais e dos tempos históricos. Non todos temos os mesmos códigos en relación ao humor, senón que se non se dan esas intertextualidades, realmente nada nos vai provocar gracia. Comentábase antes aquí coa serie de Mareas Vivas. Mareas Vivas tradúcese ou mesmamente trasládase ao castelán e non ten o éxito que si tivo en Galicia. Por que? Porque ese humor, esa retranca, esa ironía, ese saber estar, forma parte dun propio contexto. Por lo tanto, o humor ten moitos lados, ten moitas olladas, pero para poder ser entendido ten que ser compartido tamén. É dicir, por lo tanto, podemos recoñecer que o humor é un elemento que une a unha colectividade. Buscando cales son esas orixes ou eses estudos primeiros ao redor do humor, encontrámonos con que Aristóteles é un dos primeiros que fai referencia ao humor, ao tratamento, á función que representa dentro da sociedade o humor. E o que me encontrei en Aristóteles está moi en liña co que Eva Mejuto citaba antes do seu referente empático e de Teresa Durán. Aristóteles di que se trata dun factor de identidade e singularidade do ser humano, porque o resto dos seres vivos, as plantas ou os animais, non teñen ese xeito de empatizar, ese xeito de expresar todo relacionado co humor desde a perspectiva, polo menos, física, que é como nós exteriorizamos o humor. Mesmamente, hai un elemento moi importante, que o humor, cando se consegue, que provoca? Prazer. Distendémonos, gozamos. Hai, polo tanto, en nós unha parte que esperta e unha parte que nos fai sentirnos gozosos. Comentou aquí, ás veces ese humor arrinca e nace a partir da fealdade, do dramático, do duro,
Polo tanto, parece que son como dous polos, ou incluso atrevo-me a dicir un binomio fantástico, non? É dicir, que son dous elementos que nun principio parece que aparentemente non teñen relación, pero están sumamente hibridados, en diálogo, un dá lugar ao outro. E logo, como se puido ver a través tamén das obras da propia Eva, que estivo aquí comentando, desde esa perspectiva como creadora, o humor non só é placer, senón que tamén ten un efecto rexenerador. Quen, despois de botar unha boa gargallada, non pensa ou non ve todo desde unha perspectiva moito máis aberta e cómplice? Porque se estamos constriñidos ou estamos pechados, en certo modo, non abrimos as portas pois cara a unha reconciliación, cara a unha aproximación, en fin, esa empatía, sexa en grupos máis pequenos ou sexa dentro dunha colectividade moito máis ampla. O humor na LICS, na literatura infantil e xuvenil. Encontrámonos con diferentes estudos que abordan esta cuestión, e Sara Reis da Silva, unha investigadora portuguesa que traballou profundamente a obra de Pina, foi quen, de alguna forma, achegou toda unha serie de aspectos moi interesantes en relación ao humor e á literatura infantil e xuvenil. Comenta que se trata dun elemento estruturante da formación humana e social, que nos conduce, como dicíamos previamente, a ter unha óptica, unha mirada máis crítica, pero incide en algo que Eva citou aquí previamente, que non só nos serve para ter esa ollada crítica, senón que tamén é un elemento para conectar, de captación entre a persoa creadora e ese público destinatario. Polo tanto, vemos que é unha componente fundamental dentro dos códigos que interveñen no proceso comunicativo. O humor, polo tanto, capta, o humor atrae e vai ter ou vai dar lugar a toda unha serie de consecuencias como as que falábamos previamente. Pero tamén debemos de reparar en algo sumamente relevante. Falamos de que o humor nos une, que o humor nos permite gozar e ao mesmo tempo tamén ser críticos e reflexivos, e mesmamente tamén forma literariamente porque nos achegamos a ese produto artístico, pero debemos de reparar nalgo, que se facemos unha revisión da produción literaria infantil e juvenil e do tratamento do humor, encontrámonos en un bon número de obras que ás veces o humor queda excesivamente enlatado. Emprégase como un medio, emprégase como un instrumento que busca pois ese riso fácil, pero coa intención de gañar moralmente ou ideolóxicamente ao lector ao que se quere transmitir pois unha determinada mensaxe, evítanse as ambigüedades, limítanse as liberdades do lector como persoa que é quen de ler entre liñas, como persoa que é capaz de entender a través desas partes máis irónicas ou deses xogos lingüísticos o que se quere transmitir. Polo tanto, Dueñas Lorente insiste en que a persoa que crea debe de ser como moito máis aberta, debe de ser moito máis propositiva e debe de deixar os camiños libres a ese lector, que ha de ir gañando confianza, que ha de ir gañando competencia para ser quen de ir enfiando os determinados fíos que se lanzan a partir da obra e ser quen de construir non só literariamente ese produto, senón ser quen de recoñecer os seus elementos configuradores e de recoñecer mesmamente cal é a función e cal é a capacitación que se lle dá ao humor. Eu creo que Agustín estaba niso, creo que non se ve sumamente claro, non? Agustín insiste en moitas das súas intervencións que el logra esa parte empática co lector a través dun humor que consegue mediante a fusión da realidade e tamén da fantasía, o extrañamento,
a ruptura do agardado, do esperado. E insiste Agustín na idea de que esa ruptura dá lugar en gran cantidad de ocasións a situacións, a contextos que nos parecen un tanto extrañas, absurdas, pero que nos concitan e que nos impulsan a ter un pensamento moito máis aberto e un pensamento incluso regenerador. Ele insiste en que ese humor ha de combinar tamén dúas partes importantes. Unha parte aceda, pero tamén unha parte amable. Porque o humor non nos debe de... Ese humor non nos debe de magoar, non nos debe de abrir en canal soamente, senón que tamén nos ten que dar certas vías para poder xandar, para poder, de alguna forma, superar ese trance ou superar ese conflicto que pode ser individual ou que pode ser social. Creo que tampouco se ven os fondos, verdade? Un texto branco. Un texto branco, non sei, é que me interesaba enormemente poder presentárvolos, pero creo, teños mesmamente aquí. Hai unha obra de Agustín, que é un referente pleno neste sentido, que é o laboratorio do doutor Nogueira. Habería forma de poder mellorar, porque aquí xa non se ve... E te vires todo borroso? Así como está. Sí. Mira, o mellor se saco isto, pregunto, Sí. abro directamente o rato o rato. Tira a pantalla, pero para aquí. Sí, pecha aquí se non te importa. Sí. Sí, abre o PowerPoint, ainda que xa miramos polo PowerPoint. Se o PowerPoint o permite ver, porque antes sí se vía. Permite ver o que pasa aí. El LibreOffice pode mover algunhas cousas. A ver. Paséchalo para outro lado. Pois a ver, ti metí como fábulo. Algo sí que se lee, que se mellora. Sí, pero creo que a seguinte filmina non se ve. É como se tivera as letras en branco. Sí, é que están as letras en branco. Sí. Pero se seleccionan e se me cambia de cor. Claro. Depende como as teñamos. Digo aquí, como se fuera o máis fácil do mundo. Non, o seguinte, a Como se non se te ocurrese a ninguén xa tampouco. pasamos. Bueno, mira, pero foi a tua correncia. Porque pasou por ali. Bueno, en todo caso, ves as dúas pantallas na... Sí, A falta de unha. Non tiña que pasar por aí. Tiña que estar por aí. Pois é curioso. Outra opción tamén é eliminar a... Voy a señalar. O fondo negro. Eliminar Ese cadro, o texto blanco estaba sobre o fondo. Pois se non O texto está aí, non? tiramos para diante, o texto está aí, se non avanzamos. Teño aquí por escrito, e como son palabras... Utiliza o PDF. Sí, eu estou no lendo, son que Sí, leer está cerca. desde aí E é un texto moi breve, si eso podemos... pode ser verse. Utiliza o PDF de outro, que se non anda levando. Onde estabas? Estaba o teclado, aquí está. Vale, non sei, da igual. Tiramos para diante. A letra que está en branco. Entón, esta concepción do humor do propio Agustín ten unhas fontes claras que el mesmo confesa. Na obra O laboratorio do doutor Nogueira, nas dedicatorias iniciais, é moi explícito en relación a isto.
e mostra a súa gratitude, por unha parte, a Bene Llancol, a Escobar e a Vázquez, e a todos os que, nos meus anos de neno, me ensinaron que o humor pode ser un xeito privilexiado de enfrontar a realidade. Para el, os cómics foi todo un universo que lle permitiu ver ou ter acceso a unha realidade ben diferente, a unha realidade moito máis colorida, a unha realidade moito máis empática, moito máis lúdica, moito máis incluso chispeante, non? No sentido de que ese cine dos pobres, o que el ten citado en reiteradas ocasións, complementaban ese silencio, ese ocultamento, esa frialdade que estaba nos libros de texto aos que ele estaba obrigado, teno recoñecido, a memorizar en fragmentos que aínda os seus anos de vida, xa con 60 e pico de anos, era quen de recitar de xeito pleno. Polo tanto, os tebeos que xa citamos aquí ao longo da tarde foron unha fonte fundamental. Pero tamén el lle recoñece a Xaquín Marín, que segue a aprenderlle cada día, no seu momento, todo ese caudal, toda esa riqueza que lle achegou todo o mundo da banda deseñada. E incluso fala do profesor Fran de Copenhagen, non sei se vos soa. Este profesor tiña unha tira específica nos tebeos e recollía toda unha serie de invencións un tanto estrafalarias, non? Invencións que falaban dun aparato limpanarices, de ovos con cáscara de cristal, de melóns cadrados, de dispositivos anticabelos na sopa. Son un tanto de artiluxios un tanto extraños, un tanto estrambóticos, que logo imos recoñecer en moitos dos textos do propio Agustín, que buscaba, senón o doutor Nogueira no seu laboratorio, con todas as súas estrafalarias invencións. E ese texto inicial explica tamén a concepción que ten el do humor como un medio virtuoso para encarar o cotián, o día a día, que complementa con dúas citas de Castelao, que, como ben sabemos, Castelao utilizou o humor para lograr unha rexeneración da sociedade galega, a que mediante o riso lle mostrou fundamentalmente os seus defectos. E as dúas citas que toma de Castelao son as seguintes. Debaixo de todo humorismo hai sempre unha gran dor, por iso no ceo non hai humoristas. Di Castelao que dicía Mark Twain. E tamén engade, non vos riades, porque o conto é triste, tomado de cousas de Castelao. Polo tanto, vemos que desde esa cultura popular dos propios tebeos até persoas coetáneas e mesmamente da obra dos grandes do humor, como foi Castelao, dentro do marco galego, están esas fontes das que bebeu o propio Agustín. Mira, aquí vese con claridade. Entón, vemos como Agustín foi collendo nesas sementes os elementos humorísticos que posteriormente agromaron nas súas obras. Pero el mesmo recoñece que xa sendo adulto se achegou a toda esa literatura gañada da que tamén foi tirando moitos dos fíos que levaron a engradecer o protagonismo do humor nas súas obras. El cita, nomeadamente, a Gianni Rodari e a Roald Dahl. De feito, moitas das súas obras conectan con moitas das técnicas ou con moitos dos recursos presentados por estes autores nas súas creacións. Encontrámonos, polo tanto, coas fontes de Agustín, con esas fontes das que el bebeu para, na súa longa produción, xogar, interpelar e situar o humor como un elemento protagónico de suma relevancia. De feito, fixe unha revisión dos comentarios que a crítica no seu momento fixo sobre moitas das pezas do propio Fernández Paz. E fixádevos en como caracterizan o seu humor. Falan de un fino humor ben soterrado,
tal como el falaba, tal como el interviña na súa vida diaria, un humor macabro, un humor negro, un humor acedo, e fixadevos incluso no matiz, humor amablemente acedo, un humor corrosivo. Temos, polo tanto, aí esa parte máis intensa, esa parte máis acentuada, esa parte na que o humor ten unha carga emocional moito máis forte, desde a parte dura, desde a parte corrosiva, que vai estar presente, sobre todo, na súa obra, na súa produción dirixida a un lector juvenil, e logo encontrámonos con un humor entre tenro e absurdo que está presente nesas obras dirixidas máis cara a un lector infantil, e fixadevos, sobre todo, nas últimas referencias. Humor